Ola, benvidos a todos. Hoxe no segundo episodio de Fálame Sempre temos a Laura, unha rapaza da Serra de Outes, como a xente que vai estar en principio invitada ao podcast. É unha rapaza de 24 anos que estudiou, é moi conocida na Serra, é mitiquísima. Seguro que a maioría, cando a vexan aquí, vai dicir de que nos vai falar Laura? Porque seguro que a maioría conoce pois, de festa e tal, e vai ser unha sorpresa, considero. É máis que o que hai de festa, sempre, detrás das festas hai unha persona ca súa formación. En este caso, a formación que ten Laura, pois, estudiou un grado de criminología, da promoción do 2018 ao 2022 en Santiago de Compostela. Despois fixo un máster de análise e investigación criminal en Madrid, do 22 ao 23. Fixo un curso tamén de violencia de xénero e agora mesmo está opositando para a Policía Nacional para poder escalar a inspectora. Non sei se ti queres facer unha presentación túa. Pois moitas gracias, moitas gracias por invitarme, moitas gracias pola presentación, non teño moito máis que decir, a verdad. Mais que aquí estou para contar un pouco do que sei, que non é moito, pero bueno, non sei, creo que é anecdótico, é interesante, polo menos para mí. Se non me gustara non estudiaría o que estudiei. E nada, espero que vos guste, moitas gracias por invitarme. Moitas gracias por vir. Moita suerte no proxecto tamén. Moitas gracias. E nada, podemos ir, se queredes. Moi bien, Laura, vale. Laura, dis que se non che gustara non estudiares eso, por que estudiastes eso? Que foi o que che motivou? Porque, bueno, ao final na serra non suele pasar, ainda que pasou algunhas cousas, pero non suele pasar casos tan concretos. No, pero, a ver, eu creo que todo o mundo, eu creo que é inherente ao ser humano, todo o mundo temos un pouco ese morbillo, a maioría de veces, polos crímenes, por, non sei, a delincuencia en general, e a mí sempre me chamou moitísimo a atención. É verdad que nun principio, eu creo que sería hipócrita non admitilo, creo que nun principio estudiei criminología moi motivada polo tema do mundo da ficción. Libros, películas, series, é así. O sea, tampouco vos vou mentir, vos vou decir, haberá moita xente que estudie. Hai moitísima xente que estudia porque xa é policía e para ascender a inspector necesitas unha carreira, entón estudiou porque ao final é o que máis ten que ver con eso. Despois hai moita xente que estudia porque terá policías ou guardias civiles na súa familia, é o que máis ten que ver ao final con eso, esta carreira. Eu, honestamente, pois foi eso, motivado un pouco por todo o mundo da ficción. É verdad que unha vez que te metes, ves moito é máis moi diferente, ves moito máis campo, e ves que todo está moi estereotipado. E eu, ao final, pois por suerte, podíame haber equivocado, porque ao final eso, entras con unha idea moi equivocada. Claro. Podíame haber equivocado, pero tuve moitísima suerte porque sí que me enamorei ao final do mundo da criminología real. Que guai. Bueno, entonces, que che motivou a criminología, pois ao final ven dai. Cales consideras que foron os desafíos máis grandes que tuestes xa en toda a carreira, pero en todo o mundo que é estudiar a criminología? Sí, pois mira, eu isto podemos falar a nivel pois iso, profesional e tal, pero mira, unha cousa que dixestes antes ten moito que ver con isto, é que dixestes que son da promoción 18-22. Claro. Somos a primeira promoción de criminología en Santiago, o sea, fomos a primeira promoción desde que se creou a carreira aquí, en Galicia incluso, o sea, non existía. Entón eu creo que, de verdad, de corazón, o maior reto de estudiar criminología foi ser a primeira promoción, porque profesores non preparados para isto, tuven profesores boísimos, pero sí que é verdad que non nos orientaban dunha maneira moitas veces realista, vías uns profesores que decías, jova, este sí que me inculca a pasión por este mundo, e outros profesores que non, que dabanche dereito, por exemplo, ao final a criminología é unha ciencia multidisciplinar, damos pinceladas de moitas disciplinas. Entón, ao final, moitos dabanche esa disciplina así, como os que estudian eso, non xo aplicaban ao teu mundo. Claro. Eso, fomos un pouco unhas ratas de laboratorio. A ver, considero que tamén en calquera carreira sí que te atopas profesores cunha vocación que flipas e outros que están aí pois porque teñen que estar, porque queren traballar e a vocación na teñen e diste, joder, vaya profesor de... Bueno. Pois sí, pero ao final eso, vías como moi
infravalorado o que ti estabas estudiando, porque ao final estaban che dando algo desde o seu punto de vista, unha persona Claro. dábache dereito penal desde o punto de vista dunha persona que vai ser abogada. Eu non vou ser abogada, non necesito que me contes Claro. isto. Necesito que me foques ao que eu quero ser. Xa. Por un lado, eso. E despois, outros retos así, pois basicamente o tema dos prejuicios, polo que dixía antes, porque Sí. a criminología está vista dunha forma moi peliculera, en general. E ao final, se a ficción que consumíramos, mayoritariamente, polo menos fora ficción española, porque eu si teño Claro. leído libros e así, moi basados en España, o sea, basados en España, que sí que reflejan máis ou menos, a ver, todo tens que meter un puntiño de Sí. de chicha, pero ao final sí que reflejan bastante ben o noso sistema. A maioría da ficción que consumimos é de Estados Unidos. CSI. Claro. Entonces, de feito, eu cheguei a ter unha profesora que a escoitamos falar con outra, o sea, non sabía que estábamos escoitando, e estaba dicindo, estos que se creen del CSI, dábanos dereito, estos que se creen del CSI. Vaya. Entonces, eso, está como moi estereotipada e eu creo que moita xente tamén pensa que non sirve para nada, tamén tens que lidiar moito con eso, que actualmente, pois, non está, é verdad que a profesión de criminólogo en España non está regulada, en outros países sí, de momento aquí non, tampouco entendo como metes unha carreira universitaria sin regular a profesión, Xa. pero bueno, estáse luchando por eso, ou creo que unha petición de feito á Unión Europea, se non me equivoco moito, entonces, bueno, de todas formas, para algo sirve, porque se vas a ter profesionales formados en criminología para as forzas e corpos de seguridade, para prisións, para centros de atención a víctimas, sempre vai ser mellor que ter unha persona que non está especializada no estudio do delito. Claro, sí. Entón, para algo sirve. Que sintes cando escoitas un comentario como ese da profesora? E tamén porque igual ti estás motivada nunha cousa e escoitas un comentario como ese, incluso de amigas, eso non pode servir para nada, eso non che vale para nada de mañán. Que sintes? Comentarios negativos A mí, a carreira? xa, ao principio sí que me afectaba moito, porque decías, é moita xente que decía, ai, ti que eras tan lista, que sacabas tan boas notas, podías te meter noutra cousa, non sei que. Como desprestigiando a carreira. Sí, a min, pois eso, ao principio sí que me afectaba moito, agora non me afecta, porque creo, o sea, sempre digo o mismo, non me arrepinto, estudiei o que quixen, estudiei o que me gustaba, a tempo de cambiar sempre estás, a Sí. tempo de facer outra Sí, cousa sí, sempre sí. estás, e eu agora, pois, estou luchando por acabar traballando en algo que sí que ten que ver con meu. Conseguirei ou non, non o sei. Sí, Claro. Pero seguro polo que menos sí. non me quedarei con duda. Claro, sí, eso sí. Entón xa non me molesta, a día de hoxe Xa. non me molesta. Vale, adentrándonos un pouco xa no que é a criminología, existen as medidas preventivas para reducir a criminalidade nunha sociedade, por exemplo? A ver, empezar por un tema. Eu creo que a criminalidade ao final é algo non só imposible de erradicar, sino que é incluso necesario socialmente, eu creo. Sí? Eu creo que un mundo utópico non funcionaría ben. O sea, eu creo que sempre fai falta un pouco de desviación da norma, porque vamos a ter en conta tamén que ao final o delictivo é algo que vai dentro dun contexto social, dun contexto, está enmarcado en tempo e espacio. O que hoxe é delictivo, mañá o mellor non o é. O que fai 3 días o era, hoxe non o é. Claro. A homosexualidade en moitos países a día de hoxe Sigue sendo... está penado. Sí. Entón, ao final, eu creo que sempre, o sea, se hai norma, hai delito. E eu creo que tamén para que unha sociedade avance ten que haber ruptura de norma. Claro. Entón, para min, a criminalidade, falando ampliamente, Sí. dito, Non estando a favor da... non estou, claro, defendendo ningún Claro. tipo de acto, pero digo que a criminalidade ampliamente vista como a ruptura de normas establecidas nun sistema penal, eu creo que é necesaria para o avance. Entón, empezando por eso, empezando porque eu considero inherente ao ser humano, o sea, volvemos ao mismo, se hai lei, hai ruptura de lei, eu creo que ademais de ser, pois aí estou me trabando, que ademais de ser inherente ao ser humano, Sí. eu creo que o que podes facer é reducilo, porque hai moitísimo tamén, é verdad que hai moitísimo discurso político, Sí. de Sí, sí. eliminación da delincuencia, eliminación da corrupción, Claro, eso eso non me é refiero. o que podes é reducilo. Claro, pero... Porque mira, seguro que estás enterada, o presidente de Salvador, Sí, Bukele, das maras de Bukele, que ahora Uf, quere é un tema reducilo, é un tema moi complicado, moi complejo, pero ahora quere reducir do día pa noite Sí.
ao tema das maras e o tema ese. Eu, Pero- desde o meu punto de vista, A ver. iso non é posible porque ao final é un tema moi complejo, moi difícil. Pero como va a reducir en tan pouco tempo tanta É que a criminalidade? delincuencia o que podes facer é, o sea, é iso. É como a materia, non se elimina, transformase. Sí. O sea, Sí, sí, ti o sí, que sí. podes é transformala, derívalo a outro tipo de criminalidade. Iso no Salvador agora mellor está pois eso, solucionando, entre comillas, porque eu creo Sí. que a solución Que bueno, non é a máis adecuada. Dixen No, Salvador pero- como pode ser outro lado. No, e pero- non tan longe. Eu con esta pregunta, sí, o sea, refiérame, por exemplo, con outro tema social, sí que pode haber, pues, talleres para, eu que sei. Sí, vale, pois eso, que realmente sí que hai medidas preventivas, é o que dixo eu. En España eu creo que realmente sí funcionan, porque ao final estamos nun país que pois ten delincuencia, vendeche moitas veces un Xa. discurso político de que, Sí. Pero- pero somos un país moi seguro. Sí, sí, a ver, Sí. joder, Seguro. sí, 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 sí. sí. Hai casos puntuales, pero, Claro, hostia, e sobre todo no tema da delincuencia violenta, porque o que decía antes, tío, que pode ser transformar a delincuencia, movela, múltiples formas. Delincuencia sempre vai haber, no noso país predomina moitísimo máis a delincuencia pois, socioeconómica, sí. ou esos temas de corrupción e tal, pero non tanto os delitos violentos. Existe delincuencia? Existe, Claro. outro tipo, pero Tamén supoño que dai tamén é que nos choque, por exemplo, casos nos que hai pues, claro, pasa unha vez unha cousa Sí. violenta e dixo, é unha burrada, que no mellor noutros países pois iso é máis común. o día a día. Claro, Moitos claro, así. e nós nese sentido sí que estamos moito máis seguros e por iso tamén considero que hai un choque bastante máis grande cando hai pois algún Un profesor meu do máster contáronos unha cousa, ele era guardia civil, bueno, é guardia civil, e foran dar unha formación, non me acordo pero non me acordo que país latinoamericano era, e fora dar unha formación ao corpo policial dallí. Contáranlle que chegaron a encontrar rapaces non, chavales de 15 anos, 16, xogando ca cabeza dunha persona. O sea, xogando a fútbol ca cabeza dunha persona. Sí. xa, que teña moi interiorizado esa violencia. Pois sí. E nada, en canto das medidas de prevención, que ao final é rollo, non conto que iba a contar, que creo que a mellor maneira de prevenilo a delincuencia a grandes rasgos é con programas de intervención, de prevención, que é moitas veces o que consideramos unha chorrada das charlas no instituto de contra a violencia de Pero No, eso sí, sempre a sube. ver, eu por exemplo, contra a ciberdelincuencia, o mítico de que che explican que non mandes vídeos en pelotas porque despois tal, non calará en todos, pero en algún con que cale chéjalle. unha persona, Claro, todo vai cambiando todo Sí. o sistema. Sí, É sí, realmente sí, eso. Eu creo que as mellores medidas de prevención son dar oportunidades, porque nun país no que a delincuencia é predominantemente económica, si ti das oportunidades, pois como estamos, dando becas, dando axudas, dando tal, ao final xente que ao mellor non podería permitirse certas cousas, pois sí que pode, eso, con cousas formativas, eu creo que sí. E ademais, na época que vivimos, porque a ciberdelincuencia está ao pé do día. Bueno, temos Está a un ben. rapaz español que é un fenómeno ca ciberdelincuencia Sí. en España, Nin idea. é un crack. E ademais agora o tema de teléfonos, tema de todo que Sí, que a tecnología- todo A se sabe. inteligencia artificial. A Bof, inteligencia cala. artificial que encendes o teléfono desde a primeira hora que te levantas do día. Así que está Sí, pois mira, pero xa eu acordo que xa nos non la deran en terceiro ou cuarto da ESO, sí. co que había daquela que era 20, que che decía. Sí, sí, sí. Eh, A tecnología comprada con hora era a día unha de patata. É que de feito o día de hoxe unha problemática moi grande é que o da inteligencia artificial non hai nada regulado. Xa. Entón, ti como podes penar, que está salindo moito problema, porque como podes penar, podese penar, pero por uso da imagen e tal, pero bueno, de todas formas, a mí pareceme moi fuerte o tema de estar creando imágenes de personas desnudas con inteligencia artificial. Houbo en Incluso- artistas un caso de un artista que publicou Sí. unha foto de outra artista creada con inteligencia artificial en bolas. E parece totalmente real. Ao final non sabes diferenciarlo. No, por eso. sabes É que non conoces o corpo dunha persona. E, Ainda que sepas que, o sea, ainda que se publique que é inteligencia artificial e que é falso e tal, esa imagen xa está rolando, xa se está usando para, o sea, sí. Incluso extorsión. sí, o sea, que non... Xa. Eu creo que eso sí que plantea moitísimos problemas a nivel legal e todo. E a nivel psicológico hai unha explicación de por que ao ser humano lle dá morbo todo o tema criminal?
Pois non sei, non teño eso moi estudiado, verdad? Vale, vale. Pero pero eu creo que O sea, porque non é da hora, eso é do ser humano, sí, é innato. toda a vida, Sí. sí. Pois eu creo que ten que haber estudios, seguramente non o sei, nunca creo que nunca o vi na miña vida, pero debe de ser, o sea, eu supoño que será un pouco como todo, non? Os instintos máis primarios que ten o ser humano, pois ao final son os que máis comer, dormir, sexo, matar, tal, ao final somos animales. Sí, Entón supoño que terá un pouco que ver por ese por lado. ese... Ti que pensas que unha persona mala, que ten maldad criminal, nace ou a medida que vai avanzando a vida vaise facendo malo? Eso sí que está moi estudiado. Os primeiros, bueno, a criminología nasceu un pouco ca idea de que a maldad sí que nacías con ela. Sí, Bueno, maldad. seguro. O mellor está oculta, non? O mellor sale máis tarde, ou non? A ver, vamos explicar. Sí, vale, vale. O creador o sea, o que se considera o pai da criminología, que é Lombroso, estableceu como unha clasificación, pero era puramente fisiológica, antropológica. Dentro da clasificación establecía delincuentes locos morales, natos, epilépticos, pasionales, non sei se me deixo algunha tipología, pero vamos, que os clasificaba puramente en este sentido. Despois había outro autor que se chamaba Kretschmer, que tamén os establecía en función simplemente da constitución física. Eran, sí, o sea, decía que solo podía, prácticamente decía, se eres feo podes delinquir. Isto non, neste caso non, o sea, Kretschmer o que establecía eran non me sale agora. Leptosomáticos, pícnicos, atléticos, é unha clasificación na que entraban todos os que non entraban nas tres anteriores. Que son pícnicos. Os leptosomáticos son personas moi delgadas, o sea, extremadamente delgadas e altas, con rasgos moi agudizados e tal, e eses supostamente eran os máis peligrosos. Wow. Despois, os pícnicos son persoas máis gordas, máis redondas en general, pequeniños, tal, e eses supostamente eran máis amigables, esas persoas non tendían tanto a delincuencia. E despois os atléticos, que eses sí que eran tamén, pero tendían máis a roubos, estafas e tal, e atlético, pois, bueno, ten máis significado hoxe en día. A día de hoxe están moi superadas estas ideas. Sí que é verdad que nun principio se creía, pois eso, en características físicas ou en... Bertillon tamén medía as distancias que había entre os rasgos, bueno, en fin. As proporcións. Hai moitísimos autores que defendían, pois eso, unha clasificación de delincuentes en función de características físicas. A día de hoxe, sábese, a ciencia prácticamente certa, que obviamente hai factores biológicos que poden influir, pero non físicos. O sea, sí. Claro, genes ou... Certas, o mellor hai... A ver, non quero medicalizar o crimen, que isto é algo que está moi mal, pero hai, ao mellor, certas enfermedades mentales ou tal que pode presentar algunha probabilidade maior de delincuencia. Sí, porque... Que non é causal, o sea, non significa que teñas igual a B, claro. Significa que podes ter máis probabilidades. Pero a delincuencia está probada a día de hoxe que é un fenómeno totalmente multicausal, o sea, podes ter eso, algúns rasgos de personalidade que podan inducir a que presentes tal, pero ao final o factor social, a educación, o ambiente... A ver, tamén, influe, pero tamén, se o miramos desde outro lado, por exemplo, ti podes recibir unha educación increíble, tal e cual, e salir do revés. Pero sempre hai algo. Sí, porque ti podes recibir unha educación increíble na túa casa, pero despois andar por ambiente, ao mellor o teu grupo de amistades, ou despois cando te metes no traballo, ou circunstancias vitales. Ti podes ser unha persona que toda a súa vida non tuvo ningún tipo de conducta desviada e ao final ti na adultez veste ao mellor, pois iso, obrigado a roubar porque te quedaste sin cartos, por exemplo. O sea, hai moitos factores que influyen, pero desde logo un criminal non nace. Porque non nace, faise. Hai moitos casos que é iso, que unha persona fai algo malo porque, bueno,
tuvo un problema con os seus pais de pequeno pegaban, tratábano mal, na escola facíanlle bullying, bueno, e depois, sin embargo, hai outros casos que tiñan unha infancia increíble, estaba todo perfecto, unha familia con diñeiro, por iso dixo, de onde virá eso, esa delincuencia, esa maldad? Eu creo que é iso, ven de moitísimos factores que correlacionan entre sí e que ti ao final son prácticamente incontrolables, por eso digo que a delincuencia non se pode eliminar nunca. Claro. No, pero eu, por exemplo, moitas veces sí que me pregunto, jolín, hai casos no que hai unha infancia interrumpida. O sea, hai un menor, pois que o mellor, cos seus primeiros anos de vida, nos que xa se ve unha psicopatía. E o que non entendo é, cando non existe, cando aínda existe unha inocencia, ao final, un cerebro que aínda non está desarrollado nin nada, como pode levar eso pois, a un neno ou unha nena a esos pensamentos tan extremos? É que eu creo que, ao final, bueno, o tema da psicopatía e así sí que está moi super estigmatizado tamén, o trastorno antisocial e tal, pero ao final isto é verdad que moitísima xente ten rasgos de personalidade atribuíbles ao trastorno antisocial, Sí. ou a psicopatía e tal, e realmente a maioría de persoas que teñen este tipo de rasgos non delinquen nunca. Isto está moito tamén influenciado polo tema da ficción e tal, pero a maioría non delinquen nunca, e de feito hai moitísimos estudios sobre que eses rasgos son os que levan a moitísimas persoas ao éxito. Típicos empresarios grandes, típicas persoas tal, teñen ese tipo de personalidade, porque ao final eso está caracterizado por unha falta de empatía, por unha falta de remordimientos, por unha búsqueda do beneficio propio. Entón, pues grandes empresarios, grandes políticos, tal, teñen rasgos de personalidade antisocial, pero non sempre se correlaciona ca delincuencia. Xa. En caso, o que distide que ainda non está formado tal, hai moitísimas enfermedades mentales ou rasgos de personalidade que xa se empezan a mostrar desde moi pequenos. Infancia. Sí. Esas series que comentas, esas series de ficción, pensas que favorecen algo a cometer crimes? Porque acórdome cando fora na época de salir en La Casa de Papel, que había un robo, un caso de que quería basearse na Casa de Papel. E dixo, joder, ao día de hoxe hai moitísimas series de ficción, moitísimas tal... Ou incluso crímenes que din non o pillaron por esto, si fago esto, mellor non me pillan. Xa, a ver, non sei. Eso é como de decir que si un neno xoga un videoxogo violento se vai pode, claro. Volvemos ao de antes, influyen moitísimas cousas. Se ti eres unha persona totalmente asentada, a ficción non se vai influir en nada. Estamos falando informal. Sí, nada. Non teño en conta, pero se ti xa tes unha predisposición, tarde ou cedo vas a acabar por ser algo. Estás facendo algo, sea máis ou menos grave, pero... A min, eu vin La Casa de Papel e non se me ocurre. Ademais está no traballo, what the fuck, Entonces, eu creo que ideas danche, pois poden che dar, pero xa danlle a xente que xa ten unha predisposición ten aí ao mosca detrás da orella. Si ti non vas a delinquir, nunca non vas a delinquir por ver unha serie. O que eu creo, vamos. Eu non é unha opinión que... Olvideme antes de facerche unha pregunta sobre, bueno, que cal é a diferencia entre criminólogo e criminalista. Hai moitísima xente que confunde os términos porque vos vedes Mentes Criminales? Víao de pequena. Eu non. Vale, bueno, nada. Era para poñermos un exemplo porque creo que é unha serie que sí que refleja... Bueno, igual hai xente que sí... Bueno, Spencer é criminólogo. El, ti non o vas a ver nunca nun laboratorio. Vistedes Bones? Non. Vale. Sí, huesos, osos. Sí, aí sempre están no laboratorio, sempre están tal. Vale. Un criminólogo, a criminología é unha ciencia empírica, multidisciplinar, que estudia o delincuente, o delito, a víctima e o control social. O control social é un pouco que vos acabo de explicar das medidas de prevención e todo isto. As leis son control social, a policía é unha forma de control social, bueno, en fin, non me rollo.
Pois iso é a criminología, é unha ciencia como máis teórica, Ajá, é a como un estudio generalizado do crime, do delincuente, O sea, non estades tan metidos no que é non o... estás nun laboratorio. Ti como criminólogo non estás nun laboratorio. Ok. Eu agora, por exemplo, como criminóloga e co máster que teño en análisis criminal, pois podería facer un perfil, que é eso tan chulo que sí que se ve nas pelis, eso pode facer, por exemplo, un criminólogo. Ajá. Escena do Un crimen, esas perfilado, cousas. sí. Ok. Despois, o criminalista é o que vai encapuchado, con guantes, Ok. cas Casetas cos, dos números. ai, non me Pa sei, meter os o- balizamentos estes Ajá. como tal, casinta métrica con todo isto, vai a escena do delito, a tirar as fotos e recoller as muestras. Ok. Hai distintos tipos de criminalista, Claro, fotografía, claro, é que está ADN. dentro do laboratorio, o sea, o que recolle as probas e o que as analiza. Efectivamente, un criminalista é basicamente recoller indicios da escena do crime Ok. para despois sacar conclusións e datos sobre a víctima, sobre o delincuente, sobre as circunstancias do delito en general. E para estudiar isto é que a mesma carreira? Non. Eu creo que, o sea, a carreira de criminalística como tal non existe porque, como Claro. te digo, é como moi amplio. Ti pode ser criminalista ou que fotografía. Pode Claro. ser o que E ti sea. se quixeras, que terías que facer? Eu creo que, por exemplo, con xente que ten ciclos de laboratorio, Ajá, ok. biología, química, Ok. física, entra todo tipo de disciplinas que te podas imaginar, pero sobre todo por iso, para ADN, biología, se eres biólogo e te metes na poli, criminalista, Sí. por exemplo. Ok. Incluso fotógrafo, un profesor meu do máster, que era Guardia Civil, sacouse un curso de fotografía especificamente Hostia. para ese tipo de cousas. Hostia. Claro. E claro, enseñanche como sacar fotos Claro, a un pois- cadáver e wow. Porque tens que facer un plano general. Isto é como nas pelis. Sí. Hai que facer un plano general, despois unha media distancia para ver tal, Sí. Ok. e despois en detalle. E Ya. despois todo tamén medido, tens que poñer a cinta... Sí, para que se vexa É a pegatina. Sí, para que se vexa ao final a Este tipo proporción. de cinta, Sí. tens que poñer para Ajá. saber o que mide e tal. Fixemos publicidade sin querer, Ah, non será publi aquí, o sea... iso. Qué guai. Ese tipo de funcións son dos criminalistas. Mm. Vale, entramos en materia. En materias que estudiou. Sí. Sí. Vale. Nada, temos aquí as materias de grao que máis nos interesan de todas cantas estudiastes. Por exemplo, de terceiro, do segundo cuatri, ti estudaches mediación penal e resolución de conflitos. Victimoloxía. Bueno, que nos contes así un pouco de que van, que tal foi a experiencia. Pois mira, eu mediación penal acórdome moito porque decíanolo literalmente cada clase poñénos un exemplo para que nos entendéramos para que servía a mediación en general. Ajá. Hai dúas irmáns, non? Que teñen unha naranxa. E a redios que queren a naranxa, a redios que queren a naranxa, e a naranxa queren unha naranxa inteira, non a queren partir. E peleanse, non sei que. Entón, ela explicábanos a importancia da mediación, porque se estas dúas irmáns falaran, se entre elas, Ambos podían comer as resulta demás. que unha quería facer o sumo e a outra quería só a cáscara para un bizcocho. Ah, Entón, as dúas podían ter a naranxa se Claro. falaran. Entón, bueno, Ok. explicábanos a importancia da mediación. está guai a A metáfora. mediación a día de hoxe en España non se aplica tampouco. É que queda moitísimo, de verdade, no campo da criminología queda moitísimo por andar, moitísimo. E a mediación en España non se aplica no ámbito penal. O sea, no ámbito de ti poñer a unha persona condenada por un delito a falar coa súa víctima, isto non se aplica a día de hoxe. Aplícase no ámbito civil, aplícase tal. Pero hai outros países en que sí. De feito, nos Estados Unidos teñense confrontado incluso presos por delitos de homicidio cos pais ao mellor da víctima. E Hostia. haberá xente que isto lle parexa moi fuerte, pero é que Xa. realmente eu creo que obviamente non me vin no caso, toco madera, pero creo que, claro, isto sería optativo tamén. O sea, que se nadie te obligaría, Xa. pero ao mellor hai, imagínate, os pais, unha persona que mataron. Pois ao mellor quédanse, entre comillas, máis tranquilos se poden entender que foi, sobre todo en crímenes que están como que non se saben por que ou tal. Entón, Vale. isto sirve un pouco para entender as condicións que levaron a esa persona a facer eso. Ok. O sea, que se pode reunir
a víctima En Estados Unidos pasa, sí. Aquí en España non. Eu A vi- mí Pensastes non en- solo se... eu Nin vin, pola... non era mala, eu vin un pero estou moi ben aquí. eu vin un caso que fora o tema de ETA, non quero equivocarme porque ao final non o sei moi ben, pero que o home matara o marido da muller e ao final a muller reunírase Quería falar. e reuniuse. E non sei, non quero falar demais porque non sei moi ben como era, fai tempo que o vexo, pero era algo así. E que se reuniran e A moita xente dalle paz, saber entender Claro. por qué. A ver, sí, eso pasa con todo. Ao final ti queres entender a situación... E víctimas de terrorismo, ao final ti tomas tú... Aquí igual nos estamos metendo nun follón, pero a ver, víctimas de terrorismo, tío, ao final tomas tú moi personal, pero os terroristas non queren matar a túa filla. Non queren matar a esta persona. Claro, non é concreto, Queren Sí. é unha protesta política. Sí, O sea, entonces falar con esas, por ejemplo, eso, en víctimas de terrorismo, ao final o mellor a ti dache paz que esa persona te explique foi por estes motivos, eu non tiña nada en contra desta persona. Que volvo Xa. a decir que é unha mierda como un templo. xa, sí, sí, sí. Un fillo, un calquera familiar, un amigo, o que sea. Pero haberá moita xente a que lle dé paz e iso aquí a día de hoxe non se aplica tamén porque entendo que é moi complicado, tens que facer con moito control e Xa. tal. Pero eu creo que é interesante e a nós explicámoslo porque é interesante, pero a día de hoxe solo se usa no ámbito civil en cousas de familia. Ok. E vitimoloxía? Vitimoloxía é un pouco o estudio pormenorizado da víctima, porque isto tamén é algo que a xente non sabe, tamén un pouco polo tema da ficción, volvemos ao mismo, que solo parece que criminología solo é ir á escena e delito. Ao final hai máis tras deso. que era Hai moitos víctima. delitos nos que hai víctimas que sobreviven, o sea, non todos Claro, son asesinatos. sí, sigue claro, sendo sí, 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 sí. é moi importante tamén darlle... A víctima non sufre o día que lle pasa algo. A víctima sufre o día que lle pasa algo e sufre E despois. 3 meses, e 4, e 3, Ou 4 anos. anos. E toda a vida. É toda a vida. Toda a vida. Entón, ao final, darlle unha atención correcta á víctima profesionalizada, que é o importante, que non é Xa. que o teñen que tratar xente, pois eso, criminólogos, psicólogos, traballadores sociales, xente que... Non, Educadores educadores, sociales? non sei. Eu tampouco. Hai traballadores sociales na prisión, supoño que para víctimas tamén valerá. No, é que nos igual me meto nun follón. Que nos acaparan os educadores sociales. Sismo laboral. Exactamente. O sea, nas prisións debería haber educadores sociales, pero lo hacen los trabajadores sociales pues porque a nosotros somos la última mierda. Non pasa. Pero sí. Pois eso, que realmente eso ten que ser tratado por profesionales, non é unha persona que sufra unha agresión sexual necesita moita atención, non é centrarse só no delincuente. Ya, claro. Formarse en eso, pues tamén debería haber criminólogos en centros de atención a víctimas, por exemplo, porque hai centros de atención a víctimas especializadas, pues en víctimas de violencia de género, Xa. en menores, tío, os menores hai que prestar moita atención aos menores. Se ti un menor, si sufre algo tan fuerte, calquera tipo de delito, incluso un roubo, un atraco, eso marcache para toda a vida. Sí, claro. Hai que Sí, sí, tratarlo. sí, sí. Entonces, bueno, pues un pouco en esa línea. Pensas que unha víctima pode salir adiante despois de... Sí, claro, creo que sí. Eu creo que sí. Sí. Eu creo que ao final E aí ven tamén a psicología, Sí. demais. todo o mundo vive cousas que non lle gustaría vivir. Non todo o mundo sufre un delito, pero ao final todo o mundo vive cousas que non lle gustan vivir e iso conformache como persona. Sí. Entonces, eu creo que as víctimas, claro que teñen moita vida, as víctimas que sobreviven, teñen moita vida por diante, claro. Teñen moita vida por diante, teñen As outras xa non. cos recursos, claro, cos recursos adecuados, eu creo que sí, tamén depende do tipo de delito. Haberá, Ya. pues, eu Sí, que de sei, todo. Sí, porque hai xente que... habrá xente que despois sí que viva asustada toda a súa vida ou que haga cousas que se corte de facer, pero eu creo que tamén en eso está, pois eso, un tratamento adecuado. A mellor unha víctima pois eso, dunha agresión sexual non quere volver, que lle pasou Xa. de noite, pois a mellor non quere volver a salir sola de noite. Claro. Hai que explicar que, o sea, hai no que tratar, hai que explicar que non sempre ten Non por que conleva pasar, eso. claro, que non é unha relación de causalidade Sí. 100% e tal, eu creo que sí, que poden salir adiante. Que nos poderías contar do dereito internacional penal? Porque, bueno, ao día de hoxe todo o mundo sabe o que pasa no mundo e Claro. é un tema Entra bastante tema- interesante e
e que está aí. É que iso é outro, pois é outra dos ámbitos que creo que non se conocen tanto tampouco, porque eso, xente, asesinatos, roubos, tal, bueno, pero ao final os crímenes de guerra, os genocidios, a día de Sí. hoxe existen genocidios, Sí. todo o mundo conoce o Delito da holocausto, agresión, tal. pero a día de hoxe hai genocidios no mundo, a día de hoxe hai crímenes de guerra Ah, no mundo, a día de hoxe sí. hai crímenes de lesa humanidade, entonces hai unha corte penal internacional. Bueno, perdón que te interrompa. O Dereito Internacional Penal é outra asignatura da que Sí. estudiou en cuarto, no primeiro cuarto, vale. Sí. Eso, que hai delitos que son macroescala e que non pode juzgar un país. Se non houbera esta Corte Penal Internacional, eses delitos quedarían sin juzgar, porque se un país comete crímenes de guerra, Hmm. as autoridades judiciales dese país evidentemente non o van a condenar. Son o seu Claro. país, son os que Claro. Claro. Entón ten que haber un órgano internacional Ujú. que poña un pouco ollo en este tipo de cousas. Ok. É un pouco o que está pasando hoxe con o tema de Rusia e Ucrania. Sei que isto sí que se estudiou. De Israel e Palestina non escoitei moito, non teño moita idea, pero sei que a Rusia sí que se lle deron toques de atención, Sí. porque ademais houbo ataque a civiles. Ajá. Sí, bueno, houve tocos de atención, pero tampouco houve ningún remedio. Porque iso vai E bueno, lento, Paso a paso. vai lento e ao Lo de final- Palacio vai E ao despacio. final hai moitos intereses. A Sí. justicia debería Sí. ser imparcial, Sí, pero vivimos nun mundo en que todo sí, todo, sí. E tamén- Intereses. todo correlaciona. Entonces hai intereses políticos probablemente, Económicos, igual tamén. económicos, entonces bueno, deberían meter aí porque eso, houbo fijo ataques a civiles Hmm. generalizados, ademais, eu creo, en plan de meter unha bomba e matar a moitos. Entón eu creo que en algún momento sí que vai haber algún tipo de castigo, ou debería, polo menos, Xa. parte desta Corte Penal Internacional. Xa. E, bueno, despois fixestes, ao acabar as materias e tal, fixestes as prácticas. Fixéstelas na Fiscalía de Vigo, non? Sí. Contanos aí un pouco que tal foi, como foi, que fixestes, que non. A ver, basicamente o que fomos foi, houve un fiscal que se encargou de tutorizarnos, íbamos eu máis unha compañeira, Hmm? bueno, unha amiga. Nada, íbamos con el, o sea, el, por exemplo, os fiscales o que fan é teñen o caso todo impreso e tal, e antes de ir a juicio, revísano inteiro, piden, o sea, escriben como a pena que eles consideran que deben pedir, porque, bueno, non sei se sabedes cal é un pouco a función dun fiscal. Non, eu non. Pasando por aí, claro. non. Vale. O Ministerio Fiscal é como a parte dos juicios Ujú. que defende os intereses públicos, defende o Estado Ajá, ok. e defende como o correcto. Porque o sea, os delitos, sea cal sea, os delitos non atacan solo a persona que atacan, Xa, sino que claro. atacan a sociedade. Sí. Ujú. Entón ten que haber como un representante dos intereses públicos Ok. que pida unha pena. Isto é, o sea, alguén que quere ser fiscal, dereito. Sí, sí. Sí. Ok. De feito, as oposicións son as mesmas para fiscal que para juez. Ajá. Apróbalas e decides onde queres ir. Ok. Pero eso, o papel do fiscal é moi importante por eso precisamente, porque defende sempre, nunca escoitastedes o fiscal pide tantos anos Sí, e tal, sí. pois pidos en representación dos intereses públicos. Ajá, ok. Dá como Entonces, un voto do público. sí, exacto. Como digo. E como é a chavada. Pois eso, entonces nos íbamos con él, que se chamaba Alejandro, e él, pois eso, antes de os juicios rápidos e fáciles, pois nada, eso, mirábamos antes, tal, non sei que, nos mirábamos con él decíanos, que considerades que se debería pedir para isto, tal, entonces íbamos así como, pois eso, vendo de forma práctica todo o que levábamos estudiado, e despois íbamos con él aos juicios, e vimos un montón de juicios de, pois eu que sei, a maioría cousas leves, juicios rápidos. Estuvemos no juzgado de violencia de género tamén, que hai, non sei se vedes, pero hai un juzgado especializado en violencia de género. Sí, bueno, que te fixestes, non sei se o dixen, un curso Sí, tamén de violencia. comentaste antes. Sí, Ok. entón fomos a ese juzgado tamén. E subimos un pouco de todo, realmente vimos lesións, vimos Sí, casos pequenos e casos. hurtos, casos, pero máis espectacular foi Foi- que xusto a última semana que tiñamos de prácticas,
que foi un milagro divino. Xusto a última semana mandounos un WhatsApp Alejandro, o domingo, creo que fora, o sábado, non sei, fora no fin. E dixeronnos, chicas, para a semana, si queredes non estades conmigo, que teño unha compañeira fiscal que vai levar un caso guai, creo que vos vai gustar, non sei que, porque este non o levaba él, e fomos ca fiscal, ca outra fiscal, era un juicio por doble asesinato O de Soutomaior. de Soutomaior. Duraba, o sea, o juicio, normalmente os juicios son 15 minutos, Sí. Ah, 15 minutos. A min roubaron, non estuve nin, a min cando me roubaron o móvil, fun a juicio polo móvil, o sea, cando me hurtaron o móvil, fun a juicio polo móvil e botei 10 minutos se os botei. O sea, wow. os juicios leves van... O sea, no es caso cerrado, ¿no? Os juicios por delitos leves van pim, pim, pim. Wow. Pero este juicio durou unha semana inteira, mañáns e tardes. A mañán O sea, inteira, a tarde inteira. Wow, horas. Cal foi a sensación que sentiste cando che mandaron un WhatsApp? Porque ao Aí final... eu... Sí, Non collías na cuncha. ao final, estou estudiando para isto, para hoxe. O mellor día da miña vida, facilmente. Non, si, fíxome moitísima ilusión. De feito, nós non tiñamos por que ir polas tardes. O sea, as nosas prácticas eran pola mañán solo. O noso horario de prácticas era pola mañán solo. Pero aí entra vocación. Voluntariamente un polas tardes tamén, sí. Y bueno, antes gustaríame falar do tema de menores, bueno, que me facilitastes este índice que resulta que o estudiei. Sí, tamén. Sí. Claro, neste índice que é dun libro, dun manual, bueno, No, how to practice child love, non? sí. Bueno, no índice do manual este, pois hai cousas como eu que sei, ter acceso a familias, Como ganarse a confianza. dos menores. A ver, quen sacou isto? Este libro? Pois non teño ni idea, non está aí o autor. No, que va. Non teño ni idea. Eu sei que, nada, utilizámolo para estudiar todo o tema dos delitos de abuso, abuso non existe, agresión sexual a menores. Nada, hai todo un mundo que non nos imaginamos, porque eu, o sea, non sabía, eu sabía que existen foros na Internet, tal cual. Web, deep web e tal. Sí. Pero non sabía que chegaba a magnitud que chega, porque hai manuales enteiros, como que comentas, sobre como pasar da pedofilia á pederastia. Vamos a entrar aí na diferencia, pero é que Cal é a diferencia de eso? Pero ibas a decir algo? No, o sea, é que seguía lendo o índice, é que me río, pero que, joder, hai los pasos da práctica, non? Paso 1, o primeiro tocamiento físico, o segundo o contacto físico, como explorar os genitales dos nenos, o sea, é unha gastada este manual. É moi fuerte, sí. Pois a diferencia é que un pedófilo en general sinte atracción, o sea, sinte esa atracción, pero Non chega a actuar. non chega a actuar porque é consciente Ajá. de que todo, está sí. mal. O sea, son personas con unha vida totalmente normal, con, pois eso, ca súa moral normal, o sea, eles moralmente saben o que está ben e o que está mal, Claro, é unha filia. pero non poden reprimir pois esa atracción. Claro, ok. O que pasa é que non chega máis eso, os pedófilos non son delincuentes. O sea, non delinquen, son personas que teñen pois unha atracción sexual máis ou menos moral ou ética, pero non chegan a facer nada mal. E os pederastas son os que sí que pasan a acción, que estos sí que xa son xente, ou a mellor que sí que xa presentan unhas características de personalidade máis complicadas, xa teñen conductas desviadas de por sí, ou mellor xa están en outro tipo de delincuencia, xa... Discapacidades mentales tamén pode ser. Pois pudera ser, pero non ten por qué, o sea, hai de todo. E dentro dos pedófilos existe unha jerga, uns símbolos cos que eles pois saben, por exemplo, un triángulo ou corazón, dependendo do color, indica se gustan os nenos ou as nenas. O sea, E ademais, que isto é algo moi curioso, vas poñer a imagen despois de poñer sí, vou poñer fotos para que se vexa,
pois vese que é un triángulo pequeniño dentro de outro grande, entonces como que simboliza o neno e a persona adulta. Wow. Eso, e vai por un código de colores e tamén o grosor das líneas poden indicar se che gustan nenos máis pequenos ou nenos máis grandes. Claro, esta simbología, eles como utilizan? O sea, mandancho ou como levan collares? Eu supoño que na súa vida personal, non sei se, claro, eso, é que vese que incluso hai anillos con esta simbología e tal. Eu Joder, é que non todo o mundo. é que te imagínate que compra un anillo con eso. E dime, a min tamén que... E dice, eu comprei porque pensei que era un triskel. No, o sea, na súa vida diaria non sei se usan collares de anillos tal, supoño que sí, pero creo que sobre todo se utilizan conversacións. En os foros para, claro, para indicar cal é o... Claro, ao final non deixas un rastro como tal. que ti queres, claro. Joder, claro, despois... A tua preferencia, como que pon soltero en Facebook. Supoño comigo. Claro, despois tamén está, por exemplo, a mariposa. É que hai 50.000... Pero ven sendo o mismo. E de feito, a mariposa creo que se utiliza máis para xente que lle gustan os dous sexos. Entonces, as alas están 4 alas, 2 rosas, 2 claro, é que eu acórdome tamén que o demos en infantil, porque ao final en infantil temos psicología, bueno, mil historias. Pero claro, desbloqueastes, non sabes? Cando me dixestes tamén aí isto tal cual, dixen, mima, pero que, buah, pareceme curioso e algo super extremo tamén, porque ao final xa non é algo que te quedes ti con eso, é que o compartes con xente cos mismos gustos. E buscas, pois, ese material, ese... É que aí dan moito tamén o tema da... Claro, se nos quedáramos, por exemplo, en que consumen material xa creado, en plan, mira, hai material creado e ti tes eses gustos, volvemos adiante, un pedófilo. Bueno, pero claro, entramos despois en temas de agresións reales, busco isto, busco tal, temas de creación de pornografía, de intercambio de pornografía uns con outros, eu mandache tal, ti mandasme tal, en todos estes foros, entonces... Bueno, eu non entendo como unha persona pode facer esas cousas. Pero bueno, terá que haber de todo. Non sei, é que ao final é un mundo moi complejo. A ver, sí, é que... A ver, é que hai crímenes de todo tipo, pero é que, claro, estás con nenos, infancia, inocencia... Unha cousiña tan frágil... Non quero entrar en... É que a moita xente probablemente se é iso que... Ai, no, vale, xa está. Non me pose mal cuerpo. Crees na reinserción? Sí, totalmente. Totalmente. Porque... A ver, totalmente... Casos, claro. Eu creo que nun 98% sí. Hai persoas que no, pero eu creo que a maioría de presos non están presos por delitos exageradamente graves. E ti crees, por exemplo, poñémonos no caso dun pedrasta, que é o que actúa, crees na reinserción dun pedrasta, perdón? É que decirlo así en general é moi complicado. Claro, cada persona é un mundo tamén. Cada persona é un mundo, debería haber unha... É como se diz un maltratador, un agente de violencia de género, así. Pode caer da burra ou non. Son cousas que teñen moi arraigadas ao final, pero eu creo que con programas moi exhaustivos, si realmente eles tamén están pola labor, porque ao final, se eles non queren colaborar, olvídate. Por moito que estén presos, por moito que estén tal, se eu non quere... Pero eu creo que con moita axuda psicológica, moita axuda profesional, e moitos programas de intervención e de traballo en mitos, en ese tipo de cousas, eu creo que sí que se pode reinsertar, pero eso, individualmente hai que estudiar o caso. Claro, sí. En general, non se pode saber. Mira, Laura, ahora que estamos falando de presos, temos por aquí apuntado que fostes a prisión, a cárcel de Aranjuez, de exclusión. Como foi eso? Contanos como... Mola. Contanos como foi eso. Pois nada, no máster que estudiei, no máster de Análisis e Investigación Criminal, organizaronnos pois un día unha salida ao centro penitenciario de Aranjuez, Madrid 6, que se buscades noticias, se a xente pois agora polo que sea se interesa, das primeiras cousas que lle vai salir é que é unha cárcel de lujo. Pon que é unha das mellores, supostamente das mellores cárceles. Mentira, o sea,
dino porque ten piscina. Sí. Ah, guau. Joder. Pero isto ten toda unha explicación que, de feito, a guía ali decíanos non é un lujo para nada porque estamos en Aranjuez, no medio do literalmente desierto, porque de verdad estaba no medio dun desierto, E no en verán, agosto a 45 grados, Un caldo de non é polo. un lujo, é unha necesidade. sí. Claro. Non sei, haberá xente que opine Ya. cosas contrarias, pero nada, foi unha experiencia moi curiosa, sin duda, dos mellores días da miña vida tamén. O juicio é isto. Sí, porque ao final estás no meollo. Sí, eu sempre quixera ir a un centro penitenciario e ao final nas prácticas da carreira sí que non lo ofertaban, pero Ya. por cousas pois non o collín. E tiña moitísimas ganas de ver un por dentro. Foi moi guai, porque Como é por dentro unha cárcel? Porque moita xente non o sabrá e ojalá e seguramente nunca o sabrán. Eu espero que eu nunca o sepa. Pero sí que temos esa curiosidade, como é unha cárcel por dentro, como se ve. pois mira, este era enorme, eu se non me equivoco creo que tiña 13 ou 14 módulos, tiña un montón, eran varios edificios. Claro, porque dentro de cada módulo, cantas celdas pode haber? Pois non sei, non me acordo ahora mesmo, non me acordo, pero son enormes. Iso, ti entras, e a mí o primeiro que me chamou a atención, que ao final é unha tontería, pero claro, ti estás tan acostumbrado a abrir unha porta e entrar nun sitio, Xa sei como ser. o das portas, Sí. Claro. que é verdad, o sea, ti entras a un pasillo, 25. sempre hai pasillos, claro, hai pasillos e abres 25 unha porta, portas. entras, cerras, Sí. Abre a porta, sí. para evitar Fugas. claro. E escoitei que tamén que a xente que o ruido, O que ruido, cando sí. cerrado, que non te olvidas nunca do ruido. Pum! Sí, sí. Bueno, supoño que te impactará máis Sí. os meten preso, pero sí, Claro, sí que é pero verdad. sí. Pero sí que é verdad. Outra anécdota así que é unha chorrada, pero que me sentín moi tonta, sentí que me faltaba moita calle, foi que ti cando andabas polo exterior, entre edificios, había xardín, pero había un mítico paseiño de cemento, Ajá. e había tres, un pegado a cada edificio e outro polo medio. A guía que nos levaba a nos, que tamén era a psicóloga do centro, isto non o dixen, entón explicounos sí que bastantes curiosidades tamén e tal, pois a guía que nos levaba a nos, a ver, deixaba un pouco por libre, estás Sí, no centro penitenciario, claro. pero parabaste a mirar e tal, e non andaba como con Sí. nenos pequenos, ela seguía para diante, e a muller parabaste a mirar os dous, que tiñan murales chulísimos que facían, que pintaban os presos, sí. Entón ti parabaste e tal, e desto que eu estaba mirando unha cosa, non me acordo que, e de repente gírase e dinos, chicos, por el del medio. Sabedes por qué? No. Van os presos polos outros, ou que? Porque unha prisión, a pesar de que haberá xente que non o sepa, nas zonas comuns e tal, ten ventanas. Claro. E desde as ventanas tiran cousas, escúpenche. E eu, Guau! e a tipa, chicos, por el del medio. E eu, que está de medir? E claro, despois explicou, dixos, tened cuidado. A ver, Hostia, que non che van tirar un ladrillo tampouco, porque non cae. No, home, pero a ver, tampouco me apetece que me escupan, se che dixo a verdad. Mano. Eso, anecdótico, porque eu sentíme super tonta tamén. Que curioso. E cousas así curiosas tamén teñen, non sei se o sabedes, pero teñen universidade dentro. Sí. Sí, eso Tiñan un módulo da UNED. Contarnos que nesa prisión en particular as carreiras que máis se estudiaban paradójicamente eran Dereito, Matemáticas e Psicología. Eu, mira ti. Joder, como son as cousas. Pois Eu teño visto un que estaba preso, estudiara Dereito, Para fixerase ser o seu abogado, propio. o seu propio abogado. Sí. Sí, flipa. Sí. Pois si, eu creo que lle aplican esa, Incluso a mellor teñen un veciño de celda que din, porque faría esta en pos de estudiar psicología. Que teñen casos prácticos. Y- Hostia, sí, Amanda. a diario. Sí. Sí. ¿Y conseguiste ver algún preso? Sí, andaban Sí. por ali, o sea, estaban... A ver, Ay, parece que estamos falando como si fuera un zoo ou algo. no. Pero eso andaban, o sea, ao final a nosa chica que nos explicou é vou levar aos módulos que non Soft. son peligrosos. Sí. Claro. E sí que vías, por exemplo, cada un, hai moitos que teñen o seu traballo para ganar cartos dentro, entonces de feito unha ocasión vimos a varios pasar cas da lavandería, cas cestas da roupa e tal, No. e sí que andaban por ali a súa bola, fomos aos patios e estaban facendo exercicio,
e fomos ao módulo de respeto, que este así que xa o máis light, é onde están os que teñen mellor comportamento, penas máis baixas, se tes un comportamento ejemplar, vas ao módulo de respeto. Subeunos a un sitio no que estaban facendo actividades e era increíble, o sea, increíble. Todo o que vou contar, o sea, hai que matizar que isto, que repito, fomos aos módulos máis suaves, non estou para nada romantizando a vida nunha prisión, non estou dicindo que sea guai, a prisión sea tampouco non. a Virgen María, ni nada, pero estou contando que vin, que ao final é o que eu vin. Neste módulo, pois, eso, facían un montón de actividades. E había uns que estaban facendo unhas cousinhas con madeira e con papel mollado e tal. En plan, o mítico, non sei, Heart Attack debía de ser. Facían cousas de verdade chulísimas, increíbles. E fomos falar ali con eles, e un explicounos que, bueno, dixenos, quero vos enseñar isto, tal. E foi nos enseñar un nido que fixera, que a mí isto, de verdade, pasou super tierno. Que claro, ti ao final non sabes por que están aí dentro. Pero bueno, por nada bo. Pero a mí tampouco por nada tan mal. Claro, sí. Poden ser personas maravillosas. Claro. Pois eso, delitos económicos, ou tráfico de drogas, ou... Sí, o que sea. Calquera cousa que non ten por que, o sea... Ou igual tamén o fixo por... Pero claro, eu que sei. Non teñen por que ser, o sea, por estar na prisión non é mala persona. No, que va. Por ser moi tierno, porque lle facía moitísima ilusión, que nos enseñou que ele sempre que estaba no patio e que había os paxeriños que andaban por ali, e fixo un nido de... Que riquiño! Que riquiño. E despois había cuadros impresionantes, pintábamos cuadros impresionantes, e falamos con un que estaba facendo unha maqueta da Catedral de Burgos. Wow. E non a tiña acabada, e falounos todo, estábamos contando todo triste o seu proxecto, e dixonos que estaba triste porque non a iba a poder acabar ali. Non nos íbamos a acabar. Por qué? Tal. E dixo, porque salo en 6 meses. Hostia. Oh, estaba triste. Estaba triste por non poder acabar adentro, que non lle daba tempo. Non acababa fora, non pasa nada. Que fora, chefe, fora. Wow. Pero, así que a día de hoxe esa persona, si todo foi ben, está fora. Porque xa vai máis un ano. Nada, eso cousas moi curiosas. Entramos tamén na sala, teñen salas que teñen todas as pantallas de todas as cámaras, nos enseñaron como se de vigilancia. Sí, moi guai. Xa, porque non poden ter ángulos mortos, claro. É a cousa máis curiosa desta prisión, aparte da piscina, que todo o mundo pensa, é unha prisión de lujo, pero a piscina, vimos as celdas, non é unha prisión de lujo. Son 4 paredes de cemento e alturas un cojador. Un colchón e pouco máis. Pero o máis curioso desta prisión é que é pionera, que isto é o que vos quería contar, pionera en módulo de familias. Creo que hai moi poucas prisións no mundo que teñan isto. Realmente era un shock, porque pasabas de ver, por moi ben cuidado que este o resto do centro penitenciario, pasabas este módulo, era como se estuveras en outro mundo. Tiñas que pasar unha verja adicional para entrar a él, evidentemente. Entrabas, era como unha escola infantil, todas as paredes pintadas con macaquitos, un montón de xoguetes andadores, cousas para os nenos por o chan, pasabas e tiñan un xardín con unha piscininha para os nenos tamén, columpios, tal, non sei que, porque iso, implementaron esta medida, porque ao final hai módulos de madres, sí que hai máis, pero non hai módulos de familias, e os pais, claro, que pasa? E se están os dous pais internados, pois a mí parece unha moi boa alternativa para non cortar ese apego que ten que ter unha persona nos seus primeiros anos de vida. Este está moi estudiado, xa sei que me vas saltar, pero este está moi estudiado porque xusto a partir dos 3 anos non se pode facer isto. Isto faise só con bebés e cuídese todo, e non hai rejas en este espacio, e os nenos van afora ao cole, os nenos van a un cole normal, ao centro da Arafata, o sea, ven buscar o bus, van a un cole normal, teñen excursións normales, hai incluso pais que si teñen bo comportamento e si están, todo isto son por delitos moi menores, claro, estar en un módulo de este porque ten bastante menos seguridade, o sea, hai seguridade, pero ten bastante menos. Claro. Pois incluso se están tendo bo comportamento os pais e tal, poden acompañar aos nenos ás excursións, evidentemente vai personal da prisión, pero... Dan esa pequena libertad. Pero está moi ben, poden criar ao seu bebé
Se unha persona, imagínate, cun permiso que está no módulo, poñámonos, máis non normal, pero máis común, que non é este de familiar, podería acceder a ese módulo. No, o sea, no, tens que ter un... O sea, eso é só con nenos. Claro, pero me refiero, se por exemplo, unha muller que está en prisión, Sí. cun permiso, pois queda embarazada tal e cual, e ten un rapaz, podría pasar a ese módulo familiar. Pois sí, me imagino que sí, claro. Sí. Ok. Eso todo estudiará o equipo Técnico. o equipo técnico da prisión, valorarán as circunstancias e tal, pero sí que é moi curioso. Eso, a partir dos 3 anos xa non se pode porque xa se Xa. entende que o neno ten conocimiento suficiente para empezar a Ver, sospechar cousas. Claro. Entón aí sí que pode influir sí, pues, no seu futuro, pero antes dos 3 anos eles Xa. están la mar de bien. ya, claro. Sí, Papis, claro, non sei. criándose con seus papis que No, que antes dos 3 anos nós non temos memoria. o que genera moita controversia en isto, e moita polémica que eu tamén estou de acordo, é que, claro, se eles a partir dos o neno cumple 3 anos, os pais teñen que seguir dentro da prisión, estálos separando de seus pais, que é O seu apego. un shock tremendo tamén. Claro. Entonces, eso é o que ten un pouco de Ya. fallo, pero é verdad que a maioría sí que cumplen as súas condenas antes de que o neno Cumple os 3. Porque eso, A ver, son menos. Sí, pero Son mínimas. claro, da outra maneira tamén iba a crecer na prisión. E por moito que separes, que é No, mellor claro. fora separarse No, dos sí, pais sí, ou claro. crecer a mí isto dentro da me prisión. parece moi Claro. interesante, a verdad. Sí. Vale, bueno, para ir acabando, non sei se nos podes comentar así moi rápido, resumido, o tema do Leganés, que o delataron, pillaron pola forma da orella. Esta criminalística, ves que me preguntabas antes, pois esta criminalística, todo isto, toda esta investigación vai no xente de criminalística. Vale, Ajá. contextualizo un pouco. Todos conocemos o 11M, atentado terrorista en Madrid, vale, o que moita xente ao mellor non conoce tanto é o suicidio colectivo que houve despois de varios dos terroristas en un piso de Leganés. Que pasa? Que un dos cabecillas, o sea, eso, un suicidio colectivo inmolándose, foi unha explosión. Unha explosión é moi complicado, ademais nun espacio tan reducido que era un piso, non era aire libre, non era tal, é moi complicado que queden restos, porque a presión que se acumula é brutal. Entón era moi difícil de identificar as persoas que ali había, recollendo pruebas, tal, non sei que, sí que se identificaron varias persoas, pero un dos cabecillas, que ahora mismo non me acordo do nome, perdón, pero bueno, sí, un non dos pasa nada. cabecillas, non se sabía se podía seguir vivo, e había que poñer o ollo en el, que non houbera máis atentados, ou se podía ser un dos suicidas. Entón, tras investigacións e tal, o que pasou foi que o equipo de criminalística encontrou unha bola de carne de signo así, unha bola de carne e cemento e pedra e tal, despois de analizalo e tal, encontraron que había parte da orella. Isto é super interesante porque conoces as huellas dactilares, É que é non se conoce é moi a curioso. investigación da orella. Claro, que Como- son todas distintas. A orella é como unha huella dactilar, todas as orellas son distintas. E ademais, como a raíz dunha orella podes dar con esa persona. Claro. É super curioso. Basicamente encontraron a orella O sea, non estaba por aí. a raíz da... Claro, non. Encontraron a orella e a raíz fixeron unha reconstrucción vida real, non digital, porque esta foi a primeira reconstrucción literal dunha cabeza, o sea, de media cabeza, non foi a cabeza. Wow. Reconstruíron media cabeza. Que forte. E puderon identificalo, así que era un deles. De feito, para que teño guardado. Esta noticia do 2014, se non me equivoco, ponía que hasta o 2014 houve, creo que eran 18, pero vou mirar porque non o sei. Bueno, agora non encontro. Creo que, sí, aquí está. 18 casos, 18 condenas que se puderon establecer gracias ás orellas. Wow. É que é increíble, o sea... Sí. Un caso tamén foi de unha banda que se dedicaba a robar, entón poñían a orella na porta para escoitar si E quedaba... Joder, que fuerte. Unha huella dactilar. Hostia. Qué guai, qué guai. Interesante tamén. Bueno, preguntas de peche.
Sí, preguntas de pecho, o sea, que son esas morbosas. Bueno, nada, para rematar con isto, bueno, quedanos moitas e moitas, pero Sí, a ver, levamos hora e media, estaría outra hora e media mínimo, pero consello que lle darías a alguén que quere estudiar isto? Que se lle gusta vocacionar, o sea, que primeiro adquira unha visión realista da criminología, que non faga como a mí, porque a mí xa non me ven, pero pode salir mal. Hai moita xente que Xa, sale da carreira e non ten motivación para seguir estudiando outra cousa ou para opositar ou para seguir en este mundo, entón ao final pues, tense que cambiar ou meterse en outra cousa. Entón, primeiro, que teñas unha visión realista. Busca de verdade en que consiste a criminología en España. claro. Non é o das películas. O das películas estadounidenses, polo menos. Eso, que non o confundan ca Claro, criminalística, que non esa é. é outra. Entón, busca unha visión realista da criminología e se che gusta de verdad, estudia. Non deixes que che boten atrás porque non ten salidas, porque non vale para nada, non deixes que che boten atrás, xa se encontrarás. Se che gusta de verdad, xa encontrarás Sí. salidas. E no que fagas a carreira, a mellor xa eso cambiou. sí. Ojalá. Ojalá. É iso, xa é o meu consello. Que Y guai. para cerrar xa, Laura, que consello darías a esa persona que falamos de xente mala, de xente que fai cosas malas, e igual hai personas que nos están escuitando que están en situacións incómodas e que están facendo cousas erróneas? Que consello darías a esa persona que anda nun mal rumbo? A ver, eu creo que está moi difícil, o sea, eu creo que é moi difícil aconsellar sobre este tipo de cousas sin entrar nun tema de superioridade moral. Ya, Sí, claro. claro, a ver. Porque dijo que teño eu que darche un consello a ti por solo porque eu tuve unha mellor Sí. vida fácil, a mellor. Xa. Non o sei. Non o sei, eu creo que sempre hai un camiño, sempre hai unha alternativa. Pode que eso que haga xente que está metida en cousas pues, delictivas pues, por necesidade, por influencia social, por encaixar en un certo grupo, por mil cousas. Hai outras alternativas, sempre. Por tema económico, hai outras alternativas. Hai sitios nos que podes pedir axudas, hai sitios como Cáritas nos que che poden prestar cousas, non o sei, hai alternativas. Busca axuda. Encaixar socialmente, hai moita xente no mundo, encaixa con outra. Encaixa con outra. Sí. Non sei, é moi complicado, non podes dar consellos sobre Sí. isto. No, a ver, ao final si tes impulsos, pues buscar alternativas, buscar salidas, buscar apoyo, buscar... Xusto tamén, ao mellor, un psicólogo, dependendo do que sea, claro, que ao final, imagínate, pois, unha persona, ao mellor non é o que te estás referindo, pero un pedófilo, ao mellor, pode buscar apoio nun psicólogo Sí. para non caer No, na pederastia, claro. Sí, non sei, é que dependendo da persona, claro, é un mundo. os consellos son... Claro. Bueno, y ahora sí que sí, para acabar, vamos al final de cada entrevista, tenemos un par de preguntas aquí en nuestra taza. Y nada, a ver, remexe por aí, a ver o que che pode tocar, son preguntas un poquinho alternativas. Un pouco Alternativas. comprometidas ou salseantes ou... Si podes ler en alto. Algúnha vez crestes que algún coñecido, estaba lendo antes para estudiar, non? Ah, ok. Algúnha vez crestes que algún coñecido podería ter comportamentos psicópatas ou parecido, ser un criminal. O tema dos comportamentos psicópatas ou antisociales, tal, non sei que, non sei canto, eu creo que todo o mundo que estudie criminología, Analizas. psicología ou algo tal, analiza as cousas. O sea, non tanto de chegar a psicópata, Sí, pero de pero igual algún esta rasgo. persona a mellor Joder. falta de empatía ou falta Sí, de tal. estúvonos estudiando ahora. Sí, pode ser. No, pero sí, o de ser criminal, a ver, creo que todos podemos. Eu Chegar a sempre digo o ser. mismo, eu creo que todo o mundo pode chegar a ser criminal. Pero algunha vez conocestes ou... E sempre digo o mismo, que non se me teña en conta, pero sempre digo o mismo. Non é tan difícil matar a unha persona. No, Eu no. sempre digo o mismo. Joder, perdón, Non é tan pero... difícil matar a unha persona. Cantos accidentes, cantos accidentes... Eu con meu irmán que tuvemos 50.000 peleas e un mal golpe, Por exemplo, ou das veces que caeu e abriu a cabeza ca esquina da columna, pues, pudo Eso, quedar sí. aí. eso, a vida dá moitas voltas e criminales podemos acabar sendo calquera. Quero moito, bueno, pero hai algún caso concreto no que dixeras este pode que en algún momento chegue a patinar? Non necesitamos nomes. No, pero creo que no. No. O sea, se te dijo, no. Vale. Bueno, Laura,
un placer tenerte aquí. Igualmente. Foi increíble, a verdad, moi contenta. Muy talento. Y nada, a ver si ves otro día. Tiramos, si no, tamén. Después de otros capítulos. Y nada, hasta aquí. Sí, bueno, ahora vamos... O que nos gusta de cada invitado é que nos firme a bandeira. Muy bien. Así que, avanti, se queres facer unha dedicatoria ou que esqueiras, é todo teu. Bueno, moitísimas gracias. A taza para ti, a pegatina para ti. Esperemos contar outra vez contigo no futuro cando posites para el inspector e nos contes aí 4 Muy bien. Pois nada, logo, aquí xa estivemos. Veña, por a sombra. E fálame sempre.